Esta representación particular do nacemento, que é un dos moitos atractivos do Nadal en Ribadavia, non queda só nas figuras e recreacións que poden verse nos millóns de beléns que adornan por estas datas vilas, cidades, igrexas ou mesmo casas particulares. O de Ribadavia, de autor da mesma vila, engade tamén escenas de oficios tradicionais da comarca do Ribeiro e incluso personaxes da mesma. Empecei xa hai moitos anos a facer o Belén. O Belén tradicional, o que era o portal, os pastores, os reis magos, pero claro, en moitos sitios pois pasaban cousas da zona, do pueblo, entón empecei a meter, empecei coa Herminia de Ribadavia, a famosa dulceira que facía as rosquillas hebreas, e logo despois funlle metendo máis cousas, claro, o castillo, este ano fixen 19 figuras novas, 6 casetas novas, na cal vai a voz de Xudea, coa súa iglesia, van os netos, por certo, que me van os netos, que este ano había que meter algo da casa, e entón puxemos os netos tamén, vai o baile das donas sin cabaleiros, o verdugo, a rosquilleira e o morito, un home famoso aquí en Ribadavia, hai moitos anos. De tallar ataúdes, Julio pasou a tallar figuras de Nadal no ano 2001, primeiramente empregando madeira de cerdeira e na actualidade de castiñeiro. As pezas, se me van pedindo, vou facendo algo distinto, porque a xente cando che ven aquí, ao ano seguinte, pois quere algo. Este ano igual me pasei porque fixen moitas figuras, pero chegan con facer 4, 5, 6 para que cando viña a xente que vexa algo distinto ao ano anterior. Entón, gustame facer algo novo. As pezas, nun día fago unha peza. Teño que cortala todo en madeira de castaño. Ao principio tiña todo en madeira de cerdeira, agora é todo castaño. Claro que che leva tempo pintalas tamén, porque vai toda a mão. Tallalas, ou sea, recortalas primeiro cunha caladora, logo despois tallalas e logo pintalas, que é o que leva o tempo. Xunto a ela atopábanse tamén as mulleres rurais, a asociación da vila que participa cada ano axudando na montaxe deste Belén, que conta coa colaboración imprescindible da parroquia de Ribadavia e o seu párroco, don José Benito, que alberga exposición na igrexa de Santiago. Que sea un bo signo de que o que celebramos no Nadal pois se vexa reflexado tamén neste precioso e artístico nacemento, e que a luz do Neno Deus pois nos ilumine tamén a este pobo de Ribadavia e a súa xente, sobre todo, para que de verdade pois este Nadal pois contemos con esa luz do Neno Deus, para que brillemos pois máis e mellor pois todos os veciños de Ribadavia. Precisamente o alcalde foi quen tomou a decisión xunto co párroco, o artista e as mulleres rurais de darlle unha especial relevancia a este Belén, aloxando na igrexa de Santiago dende o ano pasado. Xa dicíamos daquela que se tiña que convertir nunha posta de referencia en Ribadavia para o Nadal de Ribadavia. Funcionou moi ben, con moitísimos visitantes e demais, e un Belén que agora non lo explicará Julio, que recrea pois moitas escenas e historias típicas do noso concello de Ribadavia, historias que todas as xentes deste pobo pois recordarán de modo entrañable, e que Julio recreou tan magistralmente, como podedes ver con estas pezas, que eu creo que nunca lle agradeceremos suficientemente o traballo feito durante todos estes anos para dar como resultado este Belén.